coñecemos os golfiños. Trouxemos moita información. Aprendemos muchas cosas de los golfiños. ¿Cómo son los golfiños? Viven en el mar. Son mamíferos marinos, las familias dos cetáceos, como as baleas. Os golfiños saben bucear na agua, saltar e nadar. Non son peces porque non tienen escamas, nin espinas. Tampouco nacen de huevos. Non moven a cola de un lado para outro, senón que moven a aleta caudal para arriba e para baixo. Son moi sociables, viven en familias, todos coidan de todos e cando van pescar, pescan en grupos. Degustan das persoas. Cuando as persoas están en peligro, os delfinos de ayudan. Onde viven os golfiños? Os golfiños viven no Caribe, no océano, nos mares e no río. Non le gustan as aguas moi frías. Como é o corpo dos golfiños? Teñen dúas aletas pectorais, Que son como unas mans. Tienen unha aleta dorsal e unha aleta caudal. Tienen un espiráculo para respirar que é un tubo. Teñen un esqueleto de oso, como a nós, e non teñen espiños. Teñen fociño, pero a súa nariz está no espiráculo. Non tienen orellas, pero si un oído moi bo, Pedro de os ollos. Tipo de golfiños. Hai máis de 30 tipos de golfiños. Os que máis nos gustaron foron estes. A orca é el delfín máis grande. Viven en aguas frías. É máis grande que un autobús. O delfín bular, tamén chamado delfín nariz de botella, é o máis coñecido. Viven en aguas non frías. O delfín Héctor é o máis pequeno nos golfiños. Vive en Nova Zelanda. O delfín rosado é de color rosa y vive en el río Amazonas. El delfín Irrawaddy no ten fociño. Vive en el río Irrawaddy, en Birmania. Que come o golfiño? Come mariscos, caramales, peixes e pulpo. Teñen moitos dentes na boca, con forma de cono. Úsanos para agarrar a súa presa, pero non mastican. Tráganas enteiras. Como nace o golfiño? Teñen un bebé que está na barriga 12 meses. Primeiro sale a cola e logo o resto do corpo. La mamá y la madrina suben para que respire por el espiráculo. Toma leche hasta los 2 años. A mamá y a madrina, cuando hay un peligro, hacen un círculo e ponen os bebés no centro para defenderlos. Como dormen os golfiños? Os golfiños dormen con un ollo aberto e outro pechado. Dormen facendo círculos por se son atacados. Solo dormen media parte do seu cerebro e logo a outra metade, que é a ecolocalización. Es un superpoder que tienen os golfiños. Emiten un sonido que rebota e dáselles información donde hai algún perigo ou comida. E así saben onde está. Golfiños famosos.
El delfín Winter. Winter se rompió la cola con una red y tenían que cortarla. Y luego le hicieron una nueva para que pudiese nadar y no se muriera. O bebé orca Willy, que se perdeu da súa familia porque non lle funcionaba ben a ecolocalización. A nena axudoulle a volver ca súa familia.